mesa que institucionalmente da representatividad a la Universidad de Vigo con estas mujeres y con todas vos, por un motivo muy importante, que somos o cambio. ¿Esto qué quiere decir? Las miñas verbas, explícame un poco mejor. Que no nos conformamos co que está, que facemos cousas como estas para mover a sociedade. Hai uns días estaba nun congreso, unha xornada que tiña que ver con divulgación científica. Dixose algo que a verdade me pareceu moi interesante, que quero reproducir hoxe, que é o feito de que o futuro, con todo isto que estamos vendo do cambio climático, están nos científicos, en a tecnoloxía, nos seres humanos, que podemos facer que se produza ese cambio, se non sabemos a onde estamos abocados a ir. Entón, nese futuro, unha cousa importantísima para que exista ese futuro é que se desperten as vocacións. Vocacións nas mulleres, no ámbito das tecnoloxías, da ciencia, bueno, nos cinco ámbitos, pero fundamentalmente nestes, onde hai unha carencia moi grande. Vexo que está por aquí unha directora tamén dunha enxeñaría da universidade, e seguramente que hai máis persoas involucradas neste impulso, nesta necesidade de cambio. Entón, eu non quero para nada acaparar o micro, que realmente hai persoas que teñen máis coñecemento, experiencia sobre como se fai ese cambio, non? Por iso, agora mesmo cedolle a palabra a Araceli González, que é a subdirectora da escola, cando queiras. Gracias. Gracias. Bo día. Bo día. No nome da directora, dona Consuelo Currás, unha garimosa benvida para todas. Autoridades, presidenta da Diputación, dona Carmela Silva, vicerreitora de Comunicación e Relacións Institucionais, dona Mónica Valderrama, directora da Unidade de Igualdad, da Igualdade da Universidade de Vigo, dona Águeda Gómez, participantes, asistentes. Nesta ocasión non somos organizadoras da actividade, senón simplemente anfitrionas. A Universidade de Vigo, xa o sabedes, é moi nova, mas ten alicerces no pasado, grazas, entre outros, a esta escola e ao campus histórico. Unha escola que é casi centenaria. Coido é unha mostra señeira da mistura entre o máis novo, o máis dinámico e acaído á realidade, pero coas raíces fondas na tradición. Sempre fomos quen de traballar, de trabar lazos coa sociedade, algo que xurde xa no nacemento desta escola, no curso 1920-21, hai case 100 anos, e define a nosa esencia e identidade. Eso é lazos coa sociedade. Na cuestión palpitante, e tomo o préstamo de Emilia Pardo Bazán, aínda que non para falar do mesmo, na cuestión palpitante do feminismo e da igualdade, temos, como institución, un percorrido moi reseñable, malia a xuventude da universidade. En esta trayectoria, a escola mantén unha presenza constante e destacada. Alguns fitos a lembrar neste eido. Xa a finais do século XX, créase unha cátedra de estudos feministas nesta universidade e ao seu abeiro, un grupo interdisciplinar de profesoras da escola, liderado por dona Fernanda Abreu, estuda a muller na empresa de Vigo. Os resultados publicanse en forma de libro. No mestrado de estudos de xénero, que foi pioneiro en España, participa moi activamente a profesora dona Luz Varela, profesora deste centro, que é, ademais, unha das autoras do diagnóstico de xénero na Universidade de Vigo e que impulsa o noso plan de igualdade. Participamos activamente, dende a escola, na organización de conferencias e xornadas sobre muller e empresa, co apoio da Unidade de Igualdade da Universidade. Froito dunha destas xornadas sobre muller no sector pesqueiro, fomos quen, ademais, de impulsar un convenio de colaboración coa Diputación no ano 2017 para que egresadas do Mestrado de Comercio Internacional participasen nun proxecto de sensibilización para incorporar mulleres aos postos de dirección en empresas do sector. Dende a Academia,
Temos que facer o que nos é propio, contribuir á reflexión con rigor, detectar eivas, efeito diagnóstico, imaginar camiños cara á igualdade. Se ademais conseguimos tecer lazos con outras institucións, e isto é un exemplo, o noso traballo chegará aínda máis lonxe. Ogallá esta xornada sexa un paso máis nesta fermosa tarefa. Os nosos mellores desexos para que as achegas de hoxe sexan productivas e valiosas. Queremos que vos sintades na vosa casa. A continuación ten a palabra Águeda Gómez, que é a nosa directora de área de igualdade na Universidade de Vigo. En primer lugar, agradecer a asistencia e o interés que este workshop, primeiro workshop sobre sociedade digital e xénero, ten en todas as asistentas que estades aquí. Agradecer as invitadas, as ponentes, as expertas por aceptar estar e participar en este experimento, entre comillas. Sobre todo, despois, agradecer a Diputación de Pontevedra por o apoio para a creación desta cátedra e deste espacio de reflexión en torno á sociedade digital, o xénero, o patriarcado na sociedade digital, o machismo digital, as fendas de xénero nas STEM, etc., etc. Este espacio que pretende, sobre todo, é ver, por unha banda, porque hai tan pouca presencia de mulleres nas STEM, reflexionar coas expertas e colectivamente entre todas, pero tamén as consecuencias que eso poden producir ou están a producir, ademais de outras causas, na realidade online, ou na realidade digital. E de alguna maneira invitar a ponernos todas as gafas lilas, non? Para analizar que está pasando ali, si realmente é un reflexo da sociedade nosa patriarcal ou se realmente é máis, aínda máis profundo, a desigualdade entre xéneros, a misoxinia, etc., etc. E nada, agradecer a vosa presencia, a participación das expertas e sobre todo a Carmela por creer en esta idea e apoyarnos. Pois con permiso de Águeda presento a Carmela, que para min é o estandarte do feminismo no eido institucional, onde ela vai faise un traballo un traballo de visibilidade e de explicación, porque moitas veces, incluso os que somos xornalistas ou traballamos no oído da comunicación, de forma non intencionada non explicamos as cousas de xeito acorde para que se entenda ben o fenómeno, non? Entón, hai unha necesidade tamén de formación, que dende as institucións haxa persoas que procuran que se coñezan os modos, os xeitos de facer este percorrido de forma idónea, digo, cando, por exemplo, se informa pois da violencia de xénero, por poñer un exemplo, ás veces danse datos ou que non de forma involuntaria están victimizando a propia víctima, non? Digamos que non fixo o que teña que facer ou cuestións destas. Por citar un exemplo así, algo anecdótico, pero brutalmente relevante, non? A hora de informar. Entón, para min, dicía ao principio, unha honra estar nesta mesa, con todas vos tamén. Espero seguir aprendendo, porque queda moito para saber comunicar de xeito correcto e hackear este famoso patriarcado que nos medios tamén se reflexa diariamente. Carmela Silva, presidenta da Diputación, que vai inaugurar esta xornada. Bueno, moitas gracias. Bos días ás tres mulleres que me acompañan nesta mesa para dar inicio a este workshop que eu creo que é todo moi acertado, non? O que se ten organizado para hoxe. Primeiro, nomear as cousas atendendo ao mundo no que vivimos para intentar chamar a atención do conxunto da sociedade. E a mí me parece que este título de hackeando o patriarcado pois conecta, non, con un mundo tecnolóxico, con un mundo ligado a redes, con un mundo que ten unha nova linguaxe que nós tamén temos que incorporar, porque dende o feminismo o que pretendemos é convencer
o 100% da poboación de que non hai ninguna cuestión máis relevante na sociedade que traballar para garantir que o 52% da poboación acade os seus dereitos. A mí me parece que non pode haber nada máis importante que isto xunto a loita pola defensa dun planeta que estamos destruindo. Creo que son os dous grandes hitos políticos, sociais, económicos, culturais, que están enriba da mesa e que teñen que ter un compromiso. Dende logo, desde as institucións públicas, total, pero tamén de sumar o conxunto da sociedade. O feminismo, certamente, é esa filosofía a máis potente nunca creada, ¿verdad? Estudiamos filosofía e estudiamos a moitos grandes filósofos, non a tantas filósofas, tristemente. Estudiamos movimentos filosóficos moi relevantes que teñen aportado moita sociedade, non teño ninguna dúbida nin a historia, pero o movimento filosófico máis potente nunca creado é o feminismo, e ese sí que tamén se estudia menos, tamén tenemos que loitar aí para que este presente, ¿verdad?, na educación. Por que é o máis potente? Porque é o que traballa para que toda a humanidade poida acadar aquilo que lle corresponde. E hai unha parte da poboación moi importante, máis da metade, que pode quen queira facer todos os discursos negacionistas que lle pareza, pero a realidade, os datos científicos rigurosos, a vida de cada día e nós, a metade da poboación, temos moi claro que nos queda moito por acadar presencia e eses dereitos humanos aos que temos que traballar moito para conquerir. Polo tanto, a creación da Cátedra de Feminismos 4.0 de Vigo, que levamos conxuntamente a Universidade de Vigo e a Deputación de Pontevedra, é fundamental para que todo movimento filosófico precisa do coñecemento, precisa de análisis de datos, precisa das propostas cada vez máis avanzadas e que se correspondan cos novos retos que temos cara adiante, que temos nos as mulleres, non? Isto é o que se pretende coa Cátedra de Feminismos 4.0, e este xornada de hoxe de Hackeando o Patriarcado forma parte de toda esa actividade que se vai a desenvolver na búsqueda de analizar, de propoñer, de reivindicar, de denunciar e de ter presencia neste discurso que, repito, é fundamental para unha sociedade que se quera chamar democrática, dende logo decente, porque claro, se o 52% da poboación non temos todos os dereitos, a min que alguén me explique, non? Sin os principios democráticos están instaurados na sociedade, certamente non o están. Esta xornada de hoxe, este workshop, pois vai a analizar e o vai a facer con voz de muller científica, investigadora, formada, analítica, con moito estudio detrás, que está a acontecer no que ten que ver con o mundo digital. E certamente non é nada alentador o que está ocurrindo. E o temos que poñer enriba da mesa e temos que analizar para poder propoñer respostas que realmente nos permitan hackear o patriarcado, porque o modelo hai que cambiálo, sí ou sí. O modelo hai que cambiálo, é o modelo o que nos impide a nos acadar aquelo que é noso, que nos pertence, non? E decía que no mundo digital, pois as cousas non son nin siquiera aceptables. Non hai nada máis que entrar todos os días en Twitter, en Facebook, en Instagram, en calqueira das redes que existen, e leer que acontece cando as mulleres teñen unha posición, non digo xa sobre o feminismo, porque si é sobre feminismo, entón
as cousas que podemos leer, as descalificacións que sufrimos, son terribles. Eu entro todos os días en mulleres que son moi referenciadas, pois Anaís Bernal, outras mulleres do mundo da comunicación, Elisa Beni, as cousas que se dicen cando defenden cousas tan sensatas como que é intolerable, intolerable que haxa un titular fai poucos días enorme que decía como se fora algo maravilloso: primeira muller que chega á sala de goberno do Tribunal Supremo. E ela decía: xa estamos fartas de ser as primeiras, cando somos o 54% das suizas en España, non? Que pasa? Bueno, o que lle contestaban era terrible. E non dixo ninguna cousa que poidera ferir a ninguén. De un dato fixo un análisis, non? E, polo tanto, que acontece nesas novas redes de comunicación frente ás mulleres, frente ao feminismo, dende logo, pero frente á presencia, frente ao que nos pensamos do mundo que propoñemos, é tremendo, non? E temos que analizar esa contrarresposta á nosa posición no mundo, porque, fin de contas, é unha contrarresposta, non? E logo, o que acontece con todo o que ten que ver coa ciencia, coa innovación, coa investigación. Eu estou moi preocupada por moitas cousas. Primeiro, a maioría das persoas que investigan en España son mulleres. Dirixen as investigacións. Dirixen. E por que non dirixen? Nos teremos que preguntar por que non dirixen, verdad? E teremos que poñer os datos e as respostas. Eu estou moi preocupada porque, en lugar de aumentar o número de matrículas en todas as STEM, non? Bueno, matemáticas, os datos son bastante mellores, cousa que me satisface, pero nas enxeñerías, sobre todo nas tecnolóxicas, por que hai esa baixa matriculación de mulleres? Por que? Nos tenemos que preguntar por qué. Porque claro, cando logo vas cara atrás, dices, que pasou en primaria? Quen tiña as mellores notas en matemáticas? Elas, as nenas. Que pasou en secundaria? Quen tiña as mellores notas en matemáticas? Elas tamén, outra vez, as nenas. Claro, vamos a bacharelato e decimos, e que pasou aquí? Tamén eran as mellores notas en matemáticas. E, sin embargo, logo deciden outro tipo de estudios universitarios. Por que? Por que acontece isto? Non, quizás teña que ver con que estamos agora en Nadal, está todo o mundo como tolo regalando bebés, cociniñas, escobas e vasoiras ás nenas. Non, igual, non? E a eles estamos regalando e pensando nos regalos cousas que teñen que ver con ocupar o espacio, con ser líderes, con adicarse á ciencia, con ser investigadores, con ser héroes, con ser presentes, fortes, non? Quizá, non? Quizá teña que ver con eso. Quizá tamén teña que ver con que nos centros educativos, dende a máis tenra infancia, nos diriximos a elas dunha forma e a eles de outra, cunha linguaxe, unha linguaxe verbal e non verbal, non? Que nos vai situando no mundo. Quizás tamén teña que ver, e así o di Marilires, con que, como nos temos esa visión do cuidado, non? O cuidado entendido como algo moito máis que cuidar as persoas, cuidar o planeta, cuidar o noso entorno, porque nos educaron para iso. Non vemos esas carreras como as que respostan aos nosos desexos, non? Por lo tanto, hai que cambiar moitas cousas. Nos queremos que os cuidados son fundamentais, como non vamos a querer que é fundamental o cuidado, cuidar as persoas, cuidar o planeta, cuidarnos o entorno, cuidarnos a cultura, pero eles tamén teñen que aprender a cuidar todo eso e, por lo tanto, convivir en esa relación, non? De cuidado entendido como presencia humana, de dar resposta a todos os grandes valores e principios que temos que defender, e logo a presencia no poder, que tamén o poder, a economía, vai estar ligado a ciencia, sin dúbida ninguna, a ningún o coñecemento. E que pasa? De verdad que eles van a ser
o 75%, 80%, dos que teñen esas titulacións, e van a dirixir o mundo, de verdade. De verdade que vamos a seguir no 20%. E que nos temos que negar, pero nos temos que negar como sociedade, dende logo como mulleres. Aí temos que poñer pé en pared. E temos que tomarnos moi en serio isto, non? E de iso que imos a falar hoxe, non? Reflexionar, e non solamente para que quede a reflexión teórica, que é fundamental, sino para que iso nos permita ir tomando, non? Logo decisións. Eu remato, como fago sempre, que é nomeando a mulleres. As mulleres teñen que ser nomeadas. E, polo tanto, as vou a nomear. Oxe, vamos a ter aquí unha xornada con mulleres de luxo. De luxo. Mulleres potentísimas. Que deberían ser referencias da sociedade, do conxunto da sociedade. Porque son mulleres que están aportando moito. Moito. E elas son Amparo Alonso Betanzos, catedrática de Ciencia da Computación e Inteligencia Artificial e investigadora en Inteligencia Artificial, coordina o grupo de investigación LIDA, que hai moitas mulleres moi potentes. María Álvarez Lires, Mari Lires, a mí me dá vergonza sempre presentar a Mari Lires, porque digo que Mari Lires non precisa de presentación, pero hai que nomear a Mari Lires como a todas as mulleres. É profesora e doutora na Universidade de Vigo, pertence á sección Ciencia, Técnica, Natureza e Sociedade do Consello da Cultura Galega, coordina o Grupo de Innovación Docente, Educación Científica, Sustentabilidade e Xénero da UVigo, é mestrado en Investigación e Innovación en Didáticas Específicas para Educación Infantil e Primaria, e tantas cousas que estaría toda mañán e eu creo que as queredes escoitar a elas. Amelia Verdejo, licenciada en Matemáticas pola Universidade de Santiago e doutora en Matemáticas pola Universidade de Vigo, impartiu docencia en institutos e na Universidade de Santiago e Vigo, investiga no campo da economía matemática e nas cuestións de igualdade aplicadas á docencia e á historia das matemáticas e tamén moitísimas cousas máis. Marina Mores, comunicadora audiovisual de videoxogos, creou o blog A Fregar, co obxectivo de dar visibilidade ao acoso sexista online no mundo do videoxogo, e a organizadora principal de Gaming Ladies, evento exclusivo de mulleres dedicada á industria do videoxogo, e tamén moitas cousas máis. Mercedes Rodríguez forma parte do equipo de Galstech, é traductora especializada en textos científicos técnicos en localización de software e páxinas web. Conta con experiencia no deseño e desenvolvemento de aplicacións e na investigación. Gisela Vaquero. Que non puedo ver, que tuvo un percance. Pero en todo caso, vamos a nomeala igual. Gisela Vaquero, que tería que estar, licenciada en Publicidade e Relacións Públicas e Comunicación Audiovisual, especializouse en programación e deseño de videoxogos, fundou a empresa Teleware Interactiva e a compañía de xogos que promove a igualdade e a cofundadora de Women in Game, unha asociación que defende os dereitos das mulleres que traballan no sector do desenvolvemento de videoxogos. Mulleres potentísimas que aportan e que teñen moito que aportar e que nos van a permitir, non? Pois ser copartícipes das súas reflexións e coñecemento. Por certo, tamén é algo moi feminista. As mulleres compartimos o coñecemento, temos capacidade para compartir e para traballar en equipos. Por eso eles dirixen as investigacións e se arrodean de mulleres. Seguramente debe ser por algo. Así que moitísimas gracias a todas que queredes participar, as que estades nesta sala e que imos a compartir coñecementos e a estas tres mulleres que dende a universidade pois forman parte de algo maravilloso que é cambiar o mundo e que teña unhas gafas lilas que tanto precisa esta sociedade tan masculinizada que todo o mira de negro e en corbata. Gracias.